como recordaba Zabala. Existía, morría pola mañá, vivía noite de día, con dúas lúas prendía, lo no alto ardía, sopraba vela escondida. Sabela. É o proxecto premiado, Sabela. Rimalaya, escopeta e oloreiro. Miña nai di que non quere escopeteiros noeiro. Dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, alala. Socorro. Vale, eu preparei algo no tren, porque lín o Google Calendar e poñía, por favor, que todos e todas preparen algo que despois faise moi largo. Vale, cumplín, son unha boa alumna. Pero bueno, seguramente non vai a ler nada, vale? Sempre fago o mismo. Primeiro de nada, moitísimas grazas. A verdade é que este ano está cheo de nominacións e máis alá de que todas e todos sabemos que iso non é o importante da música e do arte, pois, bueno, un pouco de ilusión fai, a verdade, despois de tanto traballo. Pero, realmente, este é o primeiro premio. O sea, que moitísimas grazas ao xurado en primeiro lugar e despois tamén, por suposto, a todas as persoas que, bueno, pues que decidiron que votarme, basicamente. Estou un pouco nerviosa. Son bastante tímida, a pesar de que parece que non. Eu, bueno, viña pensando, reflexionando un pouco, pois, eso, no tren, que últimamente, pois, saiu este tema de que, pois, non debemos falar de política, etc., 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 non? Pero claro, fago unhas preguntas e digo, ao final, o arte expresa o que vemos, o que percibimos, o que sentimos. O arte fano as artistas e os artistas viven nunha sociedade que se organiza tamén a través da política. Entón, faíseme un pouquiño complicado non falar diso. Obviamente, haberá opinións diverxentes e moi diversas, pero, ante todo, a opinión que para min prima por encima de todo é que sempre vou estar a favor dos dereitos humanos, absolutamente sempre, e sempre vou estar a favor de protexer esta terra que me deu vida, que me criou e que me sigue criando. Eu fago música, en primeiro lugar, para min, a verdade. Pero ese para min, a verdade é que é un agasallo que chegue a outra xente, que conecte con outra xente e que o poda compartir. E iso é en parte tamén grazas a todo o meu equipo que levan loitando comigo moito tempo, porque lonxe do que poda parecer, ou do que pudera parecer, está sendo difícil o camiño. Sabía que non ia ser fácil, así que moitísimas grazas, por suposto, a todas as persoas. Non vou nomear a todas, pásame un pouco como Uxía, vale? Eu non falo tan ben como a ela, pero bueno. Pero eso, en primeiro lugar, ao meu equipo de Playplan, moitísimas grazas por estar aí e, por favor, dadelles un aplauso. Que para min o máis importante deste equipo, e dígolo de verdad, lonxe de o que podamos conseguir ou non, é toda a humanidade que hai aí dentro, porque para min é o máis importante. Estamos traballando con arte, con creatividade, estamos traballando coa vida, así que é o que espero, que comprendan eso, e eso fan a perfección. E nada máis, grazas mamá, grazas papá, onde estés, e moitísimas grazas a todos e a todas vos.